Estamos na era da comunicación, pero realmente sabemos como funciona. Fainos a vida máis fácil, pero a consta de que? Para entenderlo todo imos comenzar dendo o principio. Todas estas comunicacións viaxan a través de ondas. Estas son as perturbacións que se propagan no tempo e no espazo. Estas poden transportar tanto como enerxía como información. Cando a comunicación vai por fíos, son ondas eléctricas, como os cables da luz ou da fibra óptica. E se empregan fíos, son ondas electromagnéticas. Un exemplo destos son os satélites. Son ondas que non necesitan un medio material para propagarse. Incluen, entre outras, a luz visible e as ondas de radio, televisión e telefonía. As ondas de telecomunicación poden descompoñarse nunha suma de ondas sinusoidais, é dicir, ondas que se repiten periódicamente no tempo. A enerxía que pode transmitir unha onda depende da frecuencia inversa. A frecuencia é o número de ciclos que se repite en cada segundo e mides en hercios. Outro parámetro característico dunha onda é a longitude de onda, que é a distancia que recorre unha perturbación periódica no ciclo. Obviamente, canta máis frecuencia, menor longitude de onda. Ao mesmo tempo, canta máis frecuencia, máis enerxía transmitida, o que significa que é máis perigosa para a nosa saúde. Isto débese a que ondas de frecuencias altas interaccionan cos átomos que compoñen o noso corpo. Por iso, os raios X son daninos para nós, e o persoal sanitario só pode expoñerse durante un baixo espazo de tempo ao día. Se trasladamos isto aos aparellos que usamos no noso día a día, decatámonos de que non poden alterar o noso corpo, xa que teñen unha frecuencia moi baixa. A radio AM opera nunha frecuencia de 10 elevado a 6 hercios. A radio FM ten unha frecuencia de 10 elevado a 8 hercios. A televisión, igual que a radio FM, 10 elevado a 8 hercios. A telefonía opera con 10 elevado a 9 hercios. O microondas, 10 elevado a 10 hercios. E a Wi-Fi, igual que o microondas, 10 elevado a 10 hercios. As ondas con unha frecuencia máis alta, como son os rayos gamas que teñen unha frecuencia de 10 elevado a 20 hercios, son letais para a nosa saúde. Os seguintes elementos tamén o son. O espectro visible, que ten unha frecuencia de 10 elevado a 15. O ultravioleta de 10 elevado a 16. E o infravermelho de 10 elevado a 12 hercios. Para transmitir a voz e a música é necesario modular a amplitude das ondas electromagnéticas, xa que as ondas sonoras teñen unha frecuencia de hercios, mentres que as de radio empregan megahercios e kilohercios. Isto conséguese grazas a un proceso chamado modulación. A onda sonora transformase nunha sinal eléctrica no micrófono. O sistema de modulación máis común é o de amplitude modulada. AM é frecuencia modulada FM. No sistema AM, a sinal superponse a amplitude da onda portadora. No sistema FM, a amplitude da onda portadora manténse constante, pero a súa frecuencia varía según a cadencia das señais moduladoras. Esta frecuencia reproduce o son con maior fidelidade. De entre as novas tecnoloxías de comunicación que se desenvolverán este 2020, destaca o 5G, que permitirá a creación das Smart City. Estas son cidades inteligentes que xuntan o bouso das novas tecnoloxías coa sostenibilidade. Noutros termos, é unha cidade capaz de autorregularse e ofrecerlle todas as comodidades aos seus habitantes. Esta idea foi creada a partir das cidades digitais. En España traballase nelas a través dun proxecto que levou a cabo o Ministerio de Industria no 2004. Hai unha Smart City en China, chamada Nanshan. Ao largo da historia foron desarrollando diferentes tecnoloxías. Para comezar, o 1G, que foi desarrollado nos anos 70. Este só permitía facer chamadas. Pero co avance das tecnoloxías e co tempo chegamos ata a segunda xeración, o 2G. O cal permitía facer chamadas como 1G, engadía o servicio de mensaxes. Pouco a pouco fomos engadindo comodidades ás nosas vidas, e co 3G chegou a Wi-Fi no 2001. Por último, o 4G, que aumentou a calidade da sinal e a velocidade de transmisión. A última innovación que nos permite máis comodidade é o 5G, que xurdiu neste ano, aínda que foi deseñado no 2018. E que proporcionará descargar e subir contido de maior calidade como 3D ou Ultra HD, para maior disfrute do usuario.
Isto quere dicir que en poucos segundos poderemos descargar en HD unha película cunha duración de 2 horas. Unha diferenza a ter en conta entre o 4G e o 5G é que o 4G abrangue máis territorio, polo cal fan falta menos antenas que no caso do 5G. No cal é menos extensión que abrangue, pero, sen embargo, a sinal é máis potente, xa que os edificios ou calquer outro tipo de obstáculos non interfieren coa súa sinal, mentres que no caso do 4G, sí. Ademais, cabe destacar que o 5G aínda non está completamente normalizado en España e só se pode adquirir en algunhas comunidades autónomas con certas compañías de telefonía. As frecuencias empregadas en España para as diferentes xeracións son para a segunda de 900 e 1800 MHz, para a terceira de 900 e 2100 MHz, para a cuarta de 800, 1500, 1800 e 2600 MHz, e finalmente para a quinta de 700, 1500 e 3500 MHz. Últimamente estás especulando moito sobre que a frecuencia do 5G podería ser dañina para nós, xa que é bastante superior ás anteriores. Sen embargo, isto é completamente falso. A frecuencia non se acerca nin de lexos ás que teñen os raios X ou os raios gamma. A Organización Mundial da Saúde e a Axencia Internacional para a Investigación de Cancro clasificaron toda a radiación das frecuencias de radio da cal as señais de móviles forman parte como posibles carcinóxenos. Posible non é probable. As radiacións de móvil están no grupo 5, mentres que a carne vermella está no grupo 2. Por isto, a comunidade científica non avala a teima dos efectos da frecuencia do 5G no noso corpo. Xa que moitos dos alimentos que consumimos no noso día a día ou incluso o aire que respiramos nos perxudican máis. Persoalmente, cremos que paga a pena obter todas as comodidades que nos ofrece o 5G a cambio de coidarnos un poquinho máis día a día. Según un artículo publicado recentemente na revista Nature, adverten que as redes 5G poderían interferir coas observacións vía satélite que lles permiten facer o seu traballo, observar a evolución do clima e facer os seus seguimentos dos fenómenos meteorolóxicos. En concreto, creen que isto lles impedirá detectar e medir con precisión as masas de vapor de auga na atmosfera. Temen que isto repercuta en peores prediccións meteorolóxicas en todo o mundo. Un tema importante do 5G e do que se fala menos que da saúde é o da nosa privacidade. Co 5G estaremos sempre localizables e saberase sempre con quen falamos. Un exemplo destes é Alexa, un altavoz diseñado para interaccionar con nós como usuarias que escoita en todo momento o que dicimos e ademais controla o funcionamento das nosas casas. Todo isto recórdanos a unha película futurista de ciencia ficción, pero é a nosa realidade. Cabe destacar tamén que non só os consumidores deste tipo de produtos están vixiados. A día de hoxe, calquera persoa propietaria dun móvil con acceso a internet é vixiado ás 24 horas do día. Se tedes algunha dúda, falades sobre que queredes comprar algún artículo co móvil preto. E Google comezará vos a bombardear con anuncios dese produto. Seguramente a moitos de vos non vos importe que se saiba que facedes nin donde. De feito, estes datos a nivel individual non teñen ninguna importancia. Os datos empreganse sobre todo para facer enquisas a nivel global, para axudar ao consumo e incluso para facernos a vida un pouco máis sinxela. Un exemplo é YouTube, que conta cun algoritmo para saber que tipo de vídeos lle gustan máis a cada individuo e recomendar os que se axusten a esos criterios. En definitiva, a tecnoloxía das comunicacións é unha parte fundamental das nosas vidas e seguramente sen ela non poderíamos vivir tan comodamente. Axúdanos en diversas tarefas, dende facer os deberes ata socializar con amizades e familia, pero ten tamén unha parte negativa se non sabemos usala correctamente, a ciberdelincuencia e o ciberbullying. Un exemplo cotidiano do que sería un uso da tecnoloxía sería se estivésemos fora da casa e nos acordásemos de que temos as luces encendidas, pois poderíamos apagalas sen necesidade de regresar ao noso domicilio. Outro é buscar información sobre un tema en particular en internet.
Un aspecto a ter en conta para reflexionar sobre o vídeo sería que ao final do día, cando chegamos á casa, xa empregamos un montón de veces as tecnoloxías que nos serviron tanto para comunicarnos cos nosos familiares como para facer o noso traballo e nos permitiron ser quen realmente somos. E sen as tecnoloxías seguramente teríamos pois outro tipo de personalidade. Paga a pena obter todas estas comodidades a cambio de un pouco menos de privacidade.